Estamos fartos de que negocien por nós en Madrid. Os traballadores de Galiza merecen salarios e condicións dignas, pero negociadas aquí. E para eso necesitamos un marco ou un convenio galego. A folga hoxe foi un éxito a nivel global no país. Temos que dicir que en Pontevedra parou prácticamente toda a obra, na Coruña igual, e en Ourense, sin chegar ao 100%, temos que dicir que foi un gran éxito porque parou o AVE e pararon empresas privadas e públicas. Que tanto a patronal estatal como a Comisión UGT intentaron boquetear a folga prevista para hoxe, adiantando a reunión que tiñan para o día 6 de novembro para o día 4, única e exclusivamente para desmobilizar aos traballadores e as traballadoras coa subida ridícula que plantexaron. Seguimos dicindo que a subida que eles plantexan dende Madrid é moi inferior a que precisa os traballadores e as traballadoras en Galiza. Polo tanto, creo que lle saliu mal a xogada, non conseguiron o que querían e que nós vamos a seguir coa nosa loita hasta conseguir un convenio galego.